esta mañá, a última hora da mañá, cesou José Ramón Abal como membro do goberno de Cambados, como concelleiro de Obras, Servicios e no Turismo e Seguridade Cidadá. Foi unha decisión, a verdade é unha decisión difícil, claro que sí, supón romper con un socio do goberno. Así anunciaba o alcalde de Cambados a decisión do goberno de expulsar o edil de Pode do Executivo. Quedan 8 concelleiros que suman PSOE, Somos e BNG. Tamén é unha decisión longamente meditada. A decisión ben motivada polo cúmulo de desencontros que levamos tendo entre o resto de socios de goberno e el. Decidiu non acompañar o resto do goberno, decidiu posicionarse en contra e, ademais, na maioría das ocasións, sin un argumento. Nesta listaxe de desencontros, o último foi o voto en contra de Abal a RPT, impedindo que saíra adiante e sen dar explicacións aos que ata de agora eran os seus socios. Si era membro do goberno, pero actuaba como se non fora membro do goberno. Leva bastante tempo sin asistir ás xuntas de goberno local, tampouco asiste ás reunións que convocamos do Pacto de Goberno para aclarar estas posturas. O alcalde compareceu xunto aos seus socios de goberno. Somos e BNG comparten a análise, destacando que a situación era insostible. Cando unha persoa non asiste ás xuntas de goberno, non asiste ás comisións informativas previas aos plenos, temos a incerteza ata pouco antes da votación sobre o que vai a votar e depois resulta que vota coa oposición, pois, obviamente, é unha situación absolutamente incomprensible e inadmisible. A sensación de non unha persoa que non está no goberno e que non funciona como tal, que non se atingue ou que non se atañe ás cuestións que tratamos, esa falta de respeto que dende BNG creo que sempre tuvo hacia os demais compañeiros de cando a forma de manifestar os desencontros, non? As tensións no seo do cuadripartito foron xa constantes no primeiro mandato, entre o 2015 e o 2019. No seguinte, as esquerdas sumaron os apoios suficientes para gobernar sen o edil de Pode, cuxo voto volveu ser necesario despois dos comicios de 2023. Neste novo escenario, o Executivo gobernará en minoría, consciente de que a moción de censura está agora sobre a mesa. Somos conscientes de que é unha decisión arriscada, pero creo que cargada de dignidade, porque nós queremos demostrarle aos cambadeses e cambadesas que estamos aquí buscando o mellor para Cambados. Si realmente alguén ten idea de presentar unha moción de censura, pois terían moitos sapos que tragar, non? Porque, francamente, ao longo destes 3 anos, a oposición do Partido Popular basouse en criticar duramente a xestión do concelleiro agora cesado. O goberno terá tamén que reorganizar as súas competencias para asumir as carteiras de obras, servizos e no turismo e seguridade que ostentaba Abal. Polo de momento, o edil de Cambados Pode desbotou facer declaracións.